A ver, a ver, a ver. Paz, que non comezou Eu son ainda objetiva, ninguén a eu son bailar. objetiva. Ademais, ela sabe ben meterse no barro, sabe? Pero vamos a ver, pero esto que é un concurso de periodismo? Ou é de bailar? Estábamos falando dun reality de supervivencia extrema, Dime a túa carreira como bailarina, por favor, si me podes explicar. Ah, no, dime tú a túa. ¿Qué? Creo que María está perfectamente preparada xa. A ver, a ver, a ver. Paz, que non comezou Eu son ainda objetiva, ninguén a eu son bailar. objetiva. Mira, voucho explicar rapidito, vale? Veña, versión corta. Resulta que eu estuve na pasada edición de Bailamos Celebrity. Ah, vale. Entonces teño unha trayectoria bailando. ¿Cómo acabó? Mal. Ah, vale. Pero bailei, sí. Eu veño xulgar o teu carisma, o teu talento, a tua actitude. Que me Eu non veño a bailar. Que me parece increíble. No, ti vas a botar unha pieza con mi hijo. Non me amenaces, Bueno. con Ti muñeca despois este. vas a botar unha pieza Imos con mi ver.